A profe Rosa E a profe Inma imos vos contar o gran circo das palabras. Leo estaba vello e desdentado. Non bruaba, non cazaba. Gustáballe cantaruxar máis que asustar. Cando saía á pista, no canto de ruxir, cantaba, e o público, en vez de aplaudir, aturraba. Un día recibiu a mensaxe: vai preparando a equipaxe, no circo do Pirulí non hai lugar para ti. Colleu a maleta e marchou. Pois case mellor, aquí non era feliz. Mona tiña a pata quebrada, de tanto facer de macacabala. Vai a traballo arriscado. Non había dereito. Por facer funcións a eito, tiña o corpo escangallado. Atreveuse a dicir nunca máis, e desde entón, cada día, recitaba unha poesía, subida sobre o canón. Saíalle do corazón. E ao pouco chegoulle a mensaxe: vai preparando a equipaxe, no circo do Colibrí non hai lugar para ti. Colleu a mochila e marchou. Pois moito mellor, de bala non era feliz. Ele estaba ata as orellas de facer de equilibrista. Tiña vertixe, pés planos e estaba perdendo vista. Vivía para o teatro, nacera para actuar. Deixou arame e chaqueta e fixo Romeo e Xulieta. A apupada foi total. E ao pouco chegoulle a mensaxe: vai preparando a equipaxe, no circo do Manatí non hai lugar para ti. Colleu a maleta e marchou. Pois tanto mellor, para vivir ben feliz necesito ser actriz. Foqui actuaba de payasa porque era o traballo que había. Non tiña chisco de graza e a ninguén lle daba risa. Era tímida e retraída e tocar o piano era o que máis lle prestaba na vida. Cambiou de roupa, despintou a cara e deu un concerto na pista. Pasou de payasa a pianista. E ao pouco chegoulle a mensaxe: vai preparando a equipaxe, no circo de Salsifí non hai lugar para ti. Colleu o piano e marchou. Pois tanto mellor, buscarei outro lugar onde si poida tocar. Rufo era un can de palleiro. Percorrera o país enteiro co gran circo ilusionista. Botárono por ser mal mago, mal acróbata, mal trapecista e peor equilibrista. El era outro tipo de artista. Non facía nada ao xeito, ao revés nin ao dereito. A el gustáballe ler, vivir outros mundos, aprender, darlle a volta ás cousas, inventar, vivir aventuras, soñar. Viaxaba en caravana e argallaba un que facer cada día da semana. En que me podo embarcar? Un restaurante ambulante? Ai, que non sei cociñar. Unha piscina xigante? Caramba, non sei nadar. Algo que saiba facer, que sexa distinto e que poida seguir a ler. E por máis que matinaba, non se lle ocorría nada. Unha noite de lúa chea tivo unha idea brillante. Inventar un novo circo. Un circo de contar historias. Unha nova cada día. Con música, danza e poesía. Un circo con biblioteca. Será o circo dun poeta.
púxose logo ao chollo e alí mesmo construíu unha carpa colorida con luces, butacas e pano, moi lucida e divertida. Pero faltáballe vida. Que podía precisar? Artistas para actuar. Puxo anuncios a fartar. Coa caravana chegou do mar a sabana, do deserto ao polo norte. Busco alguén que non lle importe ter a cabeza no ar, que non teña medo de inventar, de escribir, de arriscar. O primeiro que chegou, quen foi? Un león vello e sen dentes. Que sabes facer, amigo? Pois canto ópera e rap, rock e ata reggaetón. Pois contratado, león. Logo chegou unha mona que recitaba poesía. Contratouno de inmediato. ¡Que fantasía! Despois veu unha elefanta, que era unha actriz destacada. Contratada! Tamén unha foca pianista. Que mellor ca un piano na pista. E así naceu este circo, o gran circo das palabras. Rufo inventaba unha historia nova cada día. Tocaban, cantaban, bailaban, actuaban. Un día era unha función de amor, outro día de aventuras, ao seguinte de terror e as fins de semana de maxia e de fantasía. Do gran circo das palabras, só como unha abracadabra, nacen 1001 historias, 1000 mundos posibles rebuldando na memoria. Coa fantasía é posible todo isto e moito máis. Atréveste a aceptar un reto? Axúdanos a inventar unha historia fascinante para a función de mañá. E colorín colorado, este conto tan circense quedou rematado.